27 minutos da noite. Vamos contar unha historia tremenda dunha parroquia pequena do concello de Barreiros, en Lugo, que se chama Vila Martín Pequeno. Atención, 19 casas. 19 casas. O ano pasado levaron o combo dominical. Ojo, 19 casas. O ano pasado o combo dominicano. E este ano levan combo dominicano e os satélites. Unha parroquia de 19 casas. Nos pensamos, esta xente se sigue así, a quen vai levar a festa o ano que ven? Desto vai o seguinte sketch. Vamos para. Bueno. O que me faltaba a min por ver. Tamara Falcó en Fátima. Moito milagre vai ter que facer a virxe para arranxar esa cabeciña. Que non, que foi a Fátima de despedida de solteira. Como que foi a Fátima de despedida de solteira? Que o tens? A Fátima. É a primeira comunión do neno que vai ir a un club de striptease. Deixa estar a rapaz a ter as súas convicións, eu que sei. Concha, a xente normal non vai a Fátima de despedida de solteiro. Por iso a película se chama Resacón en Las Vegas, non Resacón en Fátima. Nin... Ai, que vi lo pasamos en Lourdes, sabes? Adiante! Moi buenos días. Iso diralo ti. Mira quen veo, Moncha, os da comisión de festas. Xa vexo. Tesorero e presidente. Sí, sí. Pa joder a xente madruga. Ostras, non vimos a joder a nadie, vimos a pedir pas festas. Tranquilo, que non creo que se lían moito. Solo leva micrófono Paco. O José Manuel non ten nada que dicir. Correcto. Perfecto, José Manuel. Bueno. Que queríanlo? Quería querer que viñara Pilar Rubio en vez de José Manuel, pero teño que joderme. Séntate, vamos a tomar un pouco de bizcoito. Séntate aí. A ver. Que pasa, non os conocías ou que? Non, xa te dixo, menos mal que vin desde día, senón, se vin desde noite, pensaría que era desde o jabalís. José Manuel, métete. Métete que te gusta. Moncha, colla carteira. Paco, digoche unha cousa, espero que este ano non se repita o do ano pasado de traer o combo dominicano e os satélites. Pero foi un éxito. Que pasou? Pasou que somos 19 casas na aldea. E pa traer o combo dominicano e os satélites tivemos que estar un mes comendo pasta. É buenísima a pasta. Pasta de dentes. Ostras. Bueno. Pero tamén foi unha cousa única, unha cousa que pasa unha vez na vida, como ver a Martiño Rivas falando galego. Unha cousa que pasa unha vez na vida, na madre. Paco. Que? Que orquestra vai vir este ano? Buah, vas flipar, unha orquestaza. Que? Para. Parir de noia. Que parir de noia? Panorama. Os Rolling Stones. Os Rolling Stones. Pero vas estar mal da cabeza. Dous pases. Pero vamos a ver. A ver... A ver... A ver se me queren facer a sesión vermú, que non creo. Pero como se vos ocurre traer a Rolling Stones a un pueblo de 20 veciños? Hombre, pero isto vai poñer ao pueblo no mapa. No mapa dos gilipollas. Pero no mapa. Despois de traer o combo dominicano e os satélites, había que ir para arriba. Quedábanos Rolling Stones ou Pili Pampín. Rolling Stones. E que pasou con Pili? Pedía unha rampa para subir ao escenario, dixe que polas escaleiras que non dá subido. É que nunca queredes pagar a cota, joder. Pero vamos a ver, Paco, vamos a razonar. Se o ano do combo dominicano tuvemos que poñer 200 euros por casa, e o ano que veu o combo dominicano e os satélites tuvemos que poñer 400 euros por casa, cantos cartos imos ter que poñer para que veñan os Rolling Stones? Ahora non hai que poñer cartos. Ah! Directamente cada veciño ten que vender a casa.
vender a casa. Se pode ser hoxe mesmo xa. Pero como imos vender a casa? Donde imos vivirlo? Pero tito leaches, queres arruinarnos a vida? Está todo pensado, somos 20 casas. Os Rolling Stones cobran 2 millóns de euros, 100.000 euros cada casa, 2 millóns de euros. Xa está. Vale. E que aparte os Rolling Stones dos 2 millóns de euros piden unha parte por adiantado. De campo? 2 millóns. Exacto. Sí, ao fin e ao cabo son jubilados, teño 80 e pico anos, andan ao carto, andan mirando nas dietas. Mira, Paco, esqueceo, nos este ano non imos poñer ningún can. Xa nos podes poñer aí nunha lista na porta da igrexa. Na igrexa non, vendímola. Vendeste lei. Como vendeste? Para que vendeste lei, Iglesias? A outros homens, pois a outros de choque, para que montar iso. Coñen o confesionario para vender as fichas xa, teñen todo preparado. Mira, Paco, vou xe dir unha cousa, nós non imos vender a casa. Así que fora daqui os dous. Venga, aire. Vamos, José Manuel. Este non dá vendida a casa como a vendeu o veciño. Quen? José Luis vendeu a casa, pero claro. José, o dola? O vosso veciño José Luis vendeu, pero claro. Esa sí que é unha casa. Esa foi fácil de vender. Pero canto lle deron pola casa? Canto lle deron? 100.000 euros. Pero bueno, cuidado, a casa de José Luis non é a casa vosa. Que pasa con esta casa? Pa que ten esta casa? Isto está como o rei emérito, cae a cachos. Perdón, no. Para. Senta aí. No. Séntate que picaron. Por aí non paso, Si o morto de fama de José Luis vendeu a casa en 100.000 euros, mañán vendemos a nosa por 150.000. Ben falao, cariño. E cada céntimo que saquemos van para os Rolling Stones. Aí está. Hombre, seremos pobres, pero gilipollas no, E o mellor neste can... Aí. Mete, lle mete. Cariño, o mellor, agora mesmo somos pobres e gilipollas, Que te iba a dicir? Pero José Luis non nos jode. José Luis non nos jode. E parte esta festa vai ser todo beneficio, hombre. Ah, seguro. Digo, eu que recuperaremos todo na barra. O da barra vai para Rolling Stones. O da barra vai para Rolling Stones. Vai non pos nada das camisetas. Para o grupo tamén. O das camisetas tamén vai para o grupo? Vai todo para o grupo, sí. A taquilla? Para todo para o grupo. Bueno. Por lo menos imos ver os Rolling Stones. Por lo menos vémolos, que sempre foi o meu sonho. Pediríamos, por favor, que non vayades ao campo da festa, nada. Non imos ir ao campo da festa. No, porque... A festa ben sabedes que é por de fora. A festa faise por de fora. A festa faise por de fora, que non paja. Os gilipollas, cariño. Os gilipollas, claro. É que se va der vos á festa... Se vades os veciños á festa, son dúas entradas. Se vades vos, son dúas entradas que se deixan de vender. Mira, pero que senón, como imos ver o Rolling Stone? Non, digo eu, unha cousa. Se o ano pasado tivemos problemas para meter o tráiler do combo, lembraste? Sí. Como imos facer este ano para meter o tráiler? Non hai problema ningún que non toca no campo da festa. Van tocar no Santiago Bernabéu. Se imos pagar a Rolling Stones para que veñan as festas do pueblo e non van vir tocar ao pueblo. A idea é esa. E por onde paseamos a Virxe do Carme? Por Carabanchel? Son os Rolling Stones, teñen cousas e exigencias de estrellas. Non entendes? Son estrellas. Non, a ver, si. Os Rolling Stones queren, por exemplo, queren, antes de tocar, que se tire un jubilao, que se tire un jubilao do campanario. Eles queren eso, son cousas dos rockeros. Ostras. Toñito de Poi quer ter pelo. Cada un quer o que quere, o que non ten. Non sei. Non van querer tirar a un jubilao do campanario. Iso non ten sentido. Díxome o manager. Queren tirar antes de tocar a un jubilao do campanario. Díxome el, pode ser? Díxome el, si pode ser, si pode ser. E que lle dixestes? Si, o pariente, pariente, si, pode ser. E as parvo de todo, Paco. Son caprichos de rockeros. Son caprichos, pero como van tirar a un jubilao do campanario? Teu pai. Meu pai. Dará subido arriba para tirarse abaixo. Meu pai morreu o ano pasado. No, entón non dá subido. Entón non. Meu pai non. Ai, isto, Estonia, estou pensando eu. Ela, tua nai, non se animaría? Minha nai? Non sei, preguntamos, está na casa. Home, por preguntar, tampouco... Chama, chama. Lola! Lola! Aproveche. Unha pregunta, doña Lola. Usted
tiraríase do campanario para que tocaran os Rolling Stones? Tirarme do campanario, non. É o que me tiro a Rolling Stones. ¡Toma, sí! ¡Toma!